que loitar aí hasta que consigamos que se senten, porque non teñen vergonza. Se non nos ofrece algo mellor, que freguen eles. Quería que firmaran, por debaixo do IPC. O convenio máis baixo de todo Galicia. Aquelas moito valor, moita historia e agora última escoria, non señor? Somos un sector moi feminizado. Toda unha xornada con fregona, con aspiradora e con valletas, toda a mañá dándolle o braciño. A cambio de unha merda que nos ofrece a patronal. Nos suba un salario, por lo menos, a nivel do que o IPC de como suba a vida. Imos a loitar, non nos van calar. Queremos un convenio xusto para mellorar as nosas condicións. Hai que loitar, e loitar, e loitar. Estamos ata o carallo. Non vamos a movernos, e nin un paso atrás.